vou perdirme. Este lugar está tan afastado que nin Google Maps sabe onde queda. Pase e sente, por favor. Hoxe non vai vir ninguén máis? Vostede é a última. Non perdamos máis o tempo. Fago o favor de sentarse. Ela achégase á cadeira e senta nerviosa. Imos comezar. Que teño que facer? Reláxese, non ten por que estar preocupado. Está ben. Diga o seu nome. Miriam Castro do Campo. Idade, 43. estado. É necesario? Non me parece unha pregunta. Vivo coa miña parella e teño unha filla pequena. Isto supón un problema? Non, que levou a vir aquí? Preciso traballo. Xa levo unha tempada longa sen actividade e non me podo permitir máis. Entendo. Agora imos facer un xogo. Un xogo? Sí, non se preocupe, non é difícil. Hai unha bolsa negra de tea baixo a cadeira. Colla. Xa teño. Peche os ollos, meta a man nela e saque un obxecto do seu interior. Ela obedece e tira da bolsa unha cousa. Cando abre os ollos, fica abraiada. Pode dicirnos que é? Un caderno. Sexa máis concreta. Murmurando. Un diario. Non se lle escoita, fale máis alto. Un diario. De quen é ese diario? É meu. Como puderon conseguilo? Xa hai anos que non sabía del. Pensei que se perdera. Que nos pode dicir dele? Este é o meu diario de cando tiña 14 anos. Non entendo a que ven isto. Que ten que ver co traballo? Se é seu, saberá dicirnos cal é o suceso máis importante da súa vida que se agocha nese diario. Non o vou permitir. Érguese. Voume. Se se vai agora, perderá toda a posibilidade de optar ao traballo. Ela pensa un intre e volve a sentar. Era o meu diario de instituto, pero deixei de escribilo despois de... Que pasou? Silencio. Se non se lembra ben, pode lelo. Non quero lembralo, por iso desfíxenme del. Non quería volver ler o que me pasara. Non quería que permanecera na miña memoria. Só quería esquecer. É certo que sufriu abusos por parte dun compañeiro de instituto? Non, só foron costes de nenos. Entón, por que o denunciou? Pero logo retirei a denuncia. Xa era tarde. O rapaz foi estigmatizado e repudiado por cousas de nenos. Parecelle ben a actitude naquel momento? Que ia facer? El abusou de mí. Só quería a denuncia porque todos os compañeiros do grupo deronme as costas. Dixeron que ia foder a vida por unha parvada, que os estábamos bébedos e cando un está bébedo fai cousas sen se decatar. Tamén a xente da vida me rexeitou, así que retirei a denuncia para que me deixaren en paz. Pero deu igual, ninguén máis se quiso chegar a mí. Deben que deixar o instituto, e incluso nos mudamos de vila. Ben, xa empezamos a coñecer algo da súa vida. Imos continuar. Eu non quero continuar. Se lle advertín que se marcha, perderá o traballo. Berrándolle. Tanto me ten no traballo. Ela deixa a bolsa no chan e diríxese á porta, pero está pechada. Quero irme. Xa non depende de vostede. Abran a porta. Vostede asumiu un consentimento antes de vir. Pero non para isto. Déixenme sair. Cando remata a entrevista, pode ir onde lle pete. Agora, colle a bolsa e saque outro obxeto dela. Non quero. Non se saparva. Canto antes saquemos con isto, antes poderá irse. Ela achégase a modiño a bolsa e colle outro obxeto. Que ten entre as mans? Un teléfono de xoguete. Tralle algún recordo? É como que me regalou o meu pai para que falara con el cando se tivo que ir ao estranxeiro. Pero como era de xoguete, tiña que imaginar as conversas. Incluso lle falaba en inglés. A onde tivo que ir o seu pai? Estivo emigrando uns cantos anos. En que país? Non me lembro, eu era pequena. En que traballaba o seu pai? Xa lle dixen que era pequena, non o recordo. Está mentindo. O seu pai nunca traballou no estranxeiro, non si. Por que di iso? Eu falaba con el por teléfono todos os días. Cun teléfono de xoguete? Non, cun teléfono de verdade. Por que mente? O seu pai nunca estivo no estranxeiro. Para que me preguntas se xa o saben? Sí, estivo no cárcere. Por que entrou no cárcere? Dixeron que acosara unha muller da vila. Dixérono? Fixo. Lembre que foi a cadea por ese motivo. A xente di moitas cousas. Como cando o seu compañeiro abusou de vostede, por que o defende? É o meu pai, non o vou rexeitar. Faga o que faga? Silencio. Colle outro obxeto da bolsa. Por que me fan isto? Silencio. Ela obedece e saca unha cámara. Que é? Unha cámara. Máis alto. Unha cámara. E que tivo que ver unha cámara na súa vida? Son actriz.
Sabémolo. Que nos ten que contar relacionado cunha cámara? Non o sei, participei en moitas películas, series, programas de televisión, pero iso era antes. Antes de que? Silencio. Prenda a cámara e fálelle a ela. Ela fai o que lle din e vemos a súa imaxe proxectada nunha pantalla no fondo. Non hai algún programa que lle traia un recordo especial? Non sei de que me fala. Un programa que truncou a súa carreira, por iso agora tense que dedicar a limpar a merda dos demais. Que pasou? O director sobrepasábase con todas as mulleres que tiña preto. Primeiro era un comentario, logo un roce, despois un tocamento sen importancia. Todas calábamos, por medo a perder o traballo, pero cando tiven a miña filla non quixen calar máis. Non quería que medrase nun mundo como aquel, así que denunciei-no. E despois, Perdín o traballo. por denunciarlo? Non mo dixeron así, alegaron que tiñan que reducir persoal por recortes orzamentarios, pero estaba bastante claro que fora por iso. Despois busquei outros traballos, pero ninguén quería contratarme. Este mundo é moi pequeno e el ten moito poder. Pausa. Acabamos? Xa podo marchar? Imagino que non me darán o traballo. Só unha última cousa. Cal? Na pantalla proxectanse as imaxes do compañeiro de instituto, do pai e do director. Iso que é? A calda se somes perdoaría. Eu non teño que perdoar a ninguén. Serán eles os que deberán reflexionar sobre o que me fixeron. Ten que tomar unha decisión para poder marchar. Xa non o aturo máis. Deixádeme dunha vez. Voume. Se abres a porta, un deles aparecerá por ela. O chou. Ela dubida. Non quere decidir? Non teño por que facelo. Eu teño que decidir sobre a miña vida. Abre a porta. Detrás non agarda ninguén. A muller dubida un intre, como se fose dicir algo máis. Pero finalmente marcha. A pantalla fúndese en negro e queda un micro aberto zoando.